O censor compónse dunha instalación exposta na sala de xuntas da Fundación Camilo José Cela. Sobre a mesa de xuntas, que mide 12 metros de longitude, atópase un obxecto escultórico que semella unha carcasa azul de máquina de escribir antiga, pola que saen 12 metros de papel, como se dun camiño de mesa se tratase. Sobre o papel temos escrito todos os textos extraídos da obra de Cela, La Colmena, textos que versan sobre os conceptos de camiño, andar, deriva, senda, en definitiva, todo o que teña que ver cos camiños incertos. Ao mesmo tempo, visualízase unha videoperformance, dialogando dereitamente coa instalación da mesa de xuntas. Na videoperformance, o que fago é unha comunicación directa co censor, fronte a fronte. Na realidade, o como todo, mastigando con ansia e mostrando a miña postura, clara e manifesta. Unha acción na que o corpo ten as súas propias ideas. Unha idea de censura que circula sobre sí mesma nun longo vaivén.